informativo local. Televisión de Cerceda. ¿Qué tal? Saludos, muy buenas tardes, señoras y señores. Estamos un día más en la radio y en la televisión municipal de Cerceda. Si lo desean en internet, rtvcerceda.com. En esta jornada de venres, día 6 do mes de setembro, jornada en la que comienzan las festas de Queixas, las que íbamos a hablar, pero también de que mañana hay afoliada de Folque Ruada, oitava edición. Este miércoles que ven comienza el curso escolar. Recordamos que ya está publicada la lista definitiva de ayudas para material escolar y libros de textos. Que nos sigan un informativo de mediodía. Están a tiempo de disfrutar de un escape room no jardín botánico y también de xogos populares. Este lunes que ven abre a excursión, abre o plazo para inscribirse en la excursión a Rías Baixas. Y también dentro de dos semanas se puede pasar a ITV de Turismos en Cerceda en el mes que ven, no de octubre, a ITV de Maquinaria Agrícola. Este domingo que ven, pasado mañana, pecha o parque acuático en una nueva temporada y o lunes abre a piscina climatizada. En cantos deportes, pues hablaremos do calendario ya dos equipos, que en este caso senior de Cerceda, los cuatro equipos que ya saben cuáles serán os seus rivais para a próxima temporada. Por último, en canto o tempo, decirle que habrá una melloría, haberá alternancia de nubes e claros, ainda que pueda haber ainda alguna precipitación feble. Pues como decíamos, mañana, o mejor dicho, como decíamos, hoxe, mañana y pasado mañana son las festas en Queixas. Hoxe venres ya comienza a festa esta noite, esta tarde noite, en Queixas con esa gran cea veciñal. Hoxe as 9 da noite, todos los que alí se acheguen, los que ya están inscritos y anotados a esa gran cea veciñal, podrán disfrutar da misma baixo carpa, no campo da festa. E después, o remate, terán verbena. Hoxe as 10:30, verbena con zona cero e disco impacto. Pueden acudir también los que nos estén escoitando a disfrutar de esa verbena en Queixas. Mañana sábado, xa por la mañana as 9, hay alboradas. E luego hay misa solemne a 1 da tarde. A partir das 2, sesión vermú, co grupo Galia e pola noite verbena, también co grupo Galia e dúo deluxe. Pasado mañana domingo hay misa solemne a 1, sesión vermú e tarde de música para pasarlo bien durante toda la tarde. E también no apartado deportivo hay un partido amigable entre o Queixas e o Rodís. Será a 6 de la tarde no campo da Revolta. Decir que todo será no campo da festa con carpa organizado por la Comisión de Festas en colaboración dos veciños e do concello. Así se pechan as festas de Queixas, quedan xa pendentes as festas de Meirama para a próxima fin de semana, as Dores Pequenas tamén e tamén o San Martiño en Cerceda, do que falaremos nos próximos informativos. Pero hai máis festexos, porque mañán sábado toca o turno, mañán sábado día 7 de setembro, a Asociación Cultural Folque Ruada da Silva, que organiza a oitava edición da súa foliada no campo da Feira das Nenas da Silva. Todo vai a comenzar sobre a 1:30 da tarde con sesión vermú que estará a cargo da Asociación Cultural Folque Ruada. Máis tarde, un gran xantar baixo carpa con menú a base de lacón a feira, pulpo, churrasco mixto, criollos, patacas, larpeira, queixo con café, bebidas, etc. Logo do xantar, os grupos participantes son San Martiño de Cercedas, Pandereteiras de Engrobas, os Irmáns de Meirama, o Son do Fol de Xesteda, estes grupos todos do noso concello, e logo Nunca é Tarde de Cabaleiros, Escola do Alpendre de Ozas, Sementes do Arte de Ordes, Trigo Verde de Sofán, Feiteira de Ordes e Folque Ruada, que son as anfitrionas e que se encargarán de toda a organización. Luego rematar las actuaciones musicales, hay foliada abierta para todos aquellos que quieran disfrutar a también entrada a madrugada. Eso todo ya preparado para la oitava edición de la foliada de la Asociación Cultural Folque Ruada mañana en la Praza do Campo da Feira da Silva, do Campo da Feira das Nenas da Silva. O miércoles que ven comienza o curso escolar.
o inicio das actividades lectivas comenzan este mércores, tanto en educación infantil, como educación primaria, como educación secundaria obligatoria, eso nos centros de Cerceda, tanto no Celso Emilio Ferreiro da Silva, infantil e primaria, como no, Celso, no Colexio Cruce de Cerceda, infantil, primaria e secundaria, e eso. E tamén comeza o bacharelato e formación profesional fora de Cerceda. Tamén os de réxemen especial. Comenzará este mércores 11 de setembro e o curso vai a rematar o 20 de xuño, salvo para os alumnos de segundo de bacharelato que terán outro horario debido ás probas de acceso á universidade, a ABAU. Decir que as vacacións previstas para Nadal serán do 23 de decembro ata o 7 de xaneiro, ambas as dous inclusive, no Antroido os días 3, 4 e 5 de marzo, Semana Santa dende o 14 ata o 21 de abril, esa será a situación para o novo curso escolar que comeza o 11 de setembro. E dentro das actividades escolares xa se publicou tamén a listaxe definitiva das axudas que o Concello dá para este próximo curso escolar. Axudas de material escolar, libros de texto e vestuario básico. Decir que xa foron publicadas na páxina web municipal, no taboiro de anuncios, se queren consultala, a listaxe definitiva, e tamén se lle comunicou evidentemente as que así o solicitaron, de que foron a 150 as familias, as persoas, as que se lle concedeu as axudas. Foron denegadas unhas 50 por non cumplir os requisitos, as condicións das bases destas axudas. Agora informarlle que as persoas interesadas que teñen ata o día 13 de outubro para presentar no Rexistro Xeral do Concello, na planta baixa, a documentación xustificativa do gasto realizado. En o caso de que así non o fagan, entenderase que desisten da petición e perderán o dereito a recibir esta axuda. Os que nos sigan no informativo do mediodía, que sepan que esta tarde poden disfrutar dun escape room no Xardín Botánico e tamén de xogos populares, porque hoxe se vai a celebrar o escape room que fora aplazado no seu día. Un escape room adicado as mulleres destacadas de Galicia. Consiste nunha serie de enigmas e acertixos a contrarreloxo que deben adivinar equipos formados por seis participantes. Eso será hoxe pola tarde. Poden achegarse ali e disfrutar delo, como tamén de xogos populares a través da clausura, que se fai do verán saudable. Tamén poden achegarse todos aqueles que queiran a disfrutar deses xogos populares hoxe ás 5 da tarde no Xardín Botánico, na zona verde do Acevedo. E recordamos que o Concello de Cerceda, a través da Concellaría de Benestar, organiza unha nova excursión de un só día que vai a ser o 28 de setembro. Esta excursión será a Rías Baixas, en concreto a Cambados, Ogrove e Pontevedra. Unha excursión a Rías Baixas con mariscada incluída. Como decíamos, será o 28 de setembro e o precio por persoa é de 22 euros. O xantar vai a ser en barco pola Ría de Arousa. O plazo para anotarse abre este luns 9 de setembro no Concello. Tamén lle recordamos que se está vostede pendente de pasar ou sabe que vai a caducar a ITV do seu vehículo, pois que sepa que a ITV de turismos se pode pasar en Cerceda do 18 ou 23 deste mes de setembro. Estará a unidade móvil nos aparcamentos superiores do parque acuático, que é o lugar habitual onde suelen instalarse cando veñen a Cerceda. Decir que si queren poden pedir cita previa no teléfono 902 30 9000 ou pola web www.sicitv.com. E anticipámoslles tamén que no mes de outubro estará a ITV de Maquinaria Agrícola. Estará do 8 ou 17 de outubro. Pasado mañán domingo pecha o parque acuático nesta nova temporada que ao final pois conseguiu remontar o voo tras un mal comenzo por mor da climatoloxía e do mal tempo que fixo ao longo especialmente dos meses de xuño e de xullo. Un parque acuático que pecha a súa temporada e se ampliou
unha semana máis pola petición dos usuarios. Así, este domingo, último día do parque acuático. É dicirlle que a piscina climatizada de Cerceda vai abrir xa este luns que ven, día 9, en horario de 9 da mañán a 9:30 da tarde. Pois nos deportes, recordarlles que aínda non comenzan as ligas, hai encontros amigables esta fin de semana de fútbol de base por parte do Concello, por parte dos equipos do Atlético Cercedense, o fútbol de base, xuveniles, cadetes e infantiles xogan algún amigable nesta fin de semana, e tamén hai ese amigable entre o Queixas e o Rodís, amigable que se xoga por mor das festas de Queixas ás 6 da tarde o domingo. Pero en canto ao calendario, xa se coñecía esta semana o calendario para a próxima temporada. En principio sabemos o calendario do Queixas que militará na segunda categoría Galicia despois de ascender o ano pasado. A súa liga ten 18 equipos e o primeiro partido do Queixas será fora da casa contra o Imperator. Imperator Queixas, o partido será o domingo 15 de setembro e a seguinte xornada será na casa contra o Sporting Coruñés. Tamén se coñecía esta semana o calendario dos tres equipos da Terceira Galicia que estarán os tres no mismo grupo. O calendario do Atlético Cercedense, do Rodís e do San Martiño. A súa liga será de 15 equipos. E o Rodís xogará na casa contra o Xuventude e Laracha. Será o domingo 15 e o seguinte partido será fora contra o Bisantoña. O San Martiño tamén o domingo 15 recibirá na casa o Bisantoña e logo o seguinte partido xogará fora contra o Aranga. E o Abellá será o rival do Atlético Cercedense fora da casa. Abellá, Atlético Cercedense o domingo 15 e o seguinte partido o Atlético Cercedense vai a descansar. Pois mañán sábado Galicia vai a quedar nunha situación intermedia entre altas e baixas presións con posibilidad de algunha chuvia feble no terzo norte. O ceo estará máis aberto canto máis ao sur de Galicia. E decide que domingo chegará unha fronte que deixará precipitacións, deixando unha atmosfera inestable. Anticipamos tamén que o luns volverá a ser tempo seco en xeral. Pois así rematamos o informativo de hoxe. Nada máis, gracias por a súa compañía. Saúdos na radio de Tomás Ramos, na televisión de Manuel Iris, e na redacción, e quen lles falou, Manuel Ángel Villa. Moi boas tardes. Adeus.